A tráxica situación que se está a vivir coa guerra en Ucraína afecta moi de cerca a veciños da nosa contorna. Dúas familias de ucraínos que residen en Vilagarcía explican dende o seu negocio o medo e a preocupación que sofren polos seus familiares e amigos. Temen que cada chamada poda ser a última. Estamos nun momento no que só saber que están vivos xa faiche estar máis seguro, no? máis feliz, é o punto que chegamos. Recibimos chamadas deles a diario, sobre todo nos primeiros 3 días recibimos como polo menos 20 chamadas. En todo momento sabíamos que podía ser a última vez que falábamos con eles, pero bueno, aínda así intentamos tranquilizarlos. No caso de Sergi, os seus avós viven ás aforas de Kiev, moi preto da zona principal do conflito. Están constantemente con bombardeos, familiares meus dormiron en sótanos, en sotobaixos, en garaxes, no metro, en todas as zonas onde poden esconderse de bombardeos rusos. A situación tamén pasa factura aos veciños ucraínos que residen en Vilagarcía. Os primeiros días prácticamente nin dormimos, os primeiros 3 días, nin dormimos, nin comemos. Eu personalmente adelgacei creo que 5 kilos nos primeiros 2 días, pero bueno, iso é normal. Sergi e a súa familia pensaron en viaxar a Kiev para buscar os seus familiares, pero advirten que iso sería máis perigoso para eles. Nós incluso pensamos en ir a Polonia a buscarlos, pero debido ao perigo que está habendo constantemente, están moito máis seguros ali en Kiev, porque os rusos bombardean constantemente carreteiras, disparan, xa hai moitos vídeos que podes comprobalo, que disparan aos civis que intentan escapar das cidades. Entón, polo que vimos, é moito máis seguro que queden no sitio que intenten sair. Os ucraínos denuncian que Rusia ataca civis e nenos, asegurando que esta guerra está mostrando a verdadeira cara do goberno de Rusia. Aínda que lamentan que a OTAN non se vaya a meter no conflito, agradecen os bloqueos e as sancións a Rusia para loitar polo fin da guerra. Se quedan a axudar, hai páxinas oficiais do Estado de Ucraína onde hai axudas, contas bancarias para axudar tanto a militares como a civis normales, como a médicos, etc. A pesar do comezo das negociacións, Sergi e a súa familia non cren que o diálogo deteña a Putin. Para axudar ao seu país están a organizar diferentes recollidas solidarias e concentrándose en diferentes puntos da comunidade. Unha movilización tivo lugar esta tarde na Praza de Galicia en contra da guerra e en apoio a Ucraína.